A Holanda, unha nación cuya identidade é frecuentemente confundida como o nome de súa rexión máis famosa, Holanda, é unha terra cuya esencia foi forjada pela confluencia inextricável de agua e resiliencia humana. É un país de horizontes vastos e planos, estendéndose sob ceos que parecen ter saído directamente das obras dos mestres holandeses, pontillado de moinhos de vento icónicos que contan historias do pasado. Canais serenos que refleten a luz en constante mudanza e campos de tulipas que exploden en unha paleta de cores vibrantes a cada primavera, pintando a paisaxen con unha beleza efémera. Esa imaxen idílica e mundialmente recoñecida, no entanto, é fruto de séculos de unha luta titánica e constante contra a onipresenza do mar, un feito de enxeñaría e determinación colectiva que permitiu aos holandeses recuperar e proteger quase un terzo de seu territorio das aguas. Un feito sen paralelo na historia. Esa batalla constante e a coexistencia diaria con a ameaza da agua incutiron no carácter da nación un pragmatismo inabalável, unha inclinación innata para innovacións ousadas e un espírito ferozmente independente que permella todos os aspectos de súa sociedade. Curta, inscreva-se e compartille. Vamos começar. A Holanda transcende en moitos seus clixés turísticos máis difundidos. É de fato un epicentro global de comercio dinámico, arte de vanguarda e design funcional, unha sociedade progresista recoñecida mundialmente por súas políticas sociais liberais e, fundamentalmente, un testemunho elocuente da engenhosidade humana na construción de prosperidade e unha cualidade de vida invejável en un dos cantos máis densamente poboados e geográficamente desafiadores da Europa. Geográficamente, a Holanda se destaca como unha das nacións máis únicas e fascinantes do planeta. Seu propio nome, que pode ser traducido literalmente como Terras Baixas, non é apenas unha descrición precisa, mas também fundamental para entender sua idiosincrasia. Aproximadamente um quarto do país fica abaixo do nível do mar, com seu ponto mais baixo atingindo quase 7 metros abaixo do nível do mar. Essa configuração geográfica, longe de ser um obstáculo intransponível, historicamente representou tanto o maior desafio quanto a maior oportunidade para o desenvolvimento e a identidade da nação. Por mais de 1000 anos, os holandeses desenvolveram e aperfeiçoaram um sistema hidráulico de sofisticação incomparável e complexidade surpreendente, composto por diques imponentes que desafían a forza do mar, pólderes, terras recuperadas do mar, que expanden súas terras aráveis, barreiras innovadoras proxetadas para resistir ás piores tempestades e estações de bombeamento estrategicamente posicionadas, tudo proxetado con extrema precisão para manter as águas sob controle e garantir a segurança de seu povo e de súas terras. O moinho de vento, hoxe un símbolo folclórico e turístico, foi originalmente unha ferramenta vital e revolucionaria nese esforzo, usado incansabelmente para extrair agua dos pólderes e tornar esas novas terras habitáveis e cultiváveis. Este monumental sistema de gestão de aguas, que atingiu seu auge con a imponente Delta Works após a devastadora enxente de 1953, é universalmente recoñecido como unha das 7 maravillas do mundo moderno por súa magnitude e enxeñosidade. A paisaxen resultante é en grande parte plana, unha extensão aberta atravesada pelas arterias fluviais do Reno, do Mosa e do Escalda, que convergen para formar un vasto e fértil delta antes de desaguar majestosamente no Mar do Norte. Esta planicie aluvial é excepcionalmente fértil, o que, a pesar da modesta área territorial do país, faz dele o segundo maior exportador mundial de produtos agrícolas en termos de valor, unha proba da eficiencia e innovación do seu sector agrícola. O clima é temperado marítimo, caracterizado por veróns frescos e invernos amenos, embora a xuva e o vento sexan compañeiros comuns e constantes durante todo o ano, criando unha paisaxen en constante mudanza. A historia da Holanda é unha narrativa cativante de comercio incesante que teceu redes globais, un florescimento artístico sen precedentes que redefiniu a arte occidental e unha luta tenaz por soberanía e autodeterminación. Durante a Idade Media, súas cidades, estratégicamente localizadas nas rotas comerciais fluviais e marítimas máis importantes da Europa, prosperaron e se tornaron centros comerciais dinámicos e ricos, pontos focais de intercambio cultural e económico. O século XVI testemuñou a rebelión das provincias holandesas, entón sob o xugo da poderosa España dos Habsburgos, un conflito que duraría 80 anos e deixaría unha marca indelével na identidade nacional. Essa revolta, motivada tanto por motivos religiosos, a rápida ascensão do protestantismo calvinista, quanto pela insuportável carga tributária imposta pela coroa espanhola, culminou na formação da República Holandesa, unha pioneira entre as repúblicas do mundo moderno e un farol de liberdade en unha Europa dominada por monarquías absolutas. O século XVII marcou a celebrada e resplandecente era de ouro holandesa, un período de opulencia económica sen precedentes, avanzos científicos revolucionarios que lanzaron as bases para a ciencia moderna e esplendor artístico inigualável que surpreendeu o mundo.
A todo-poderosa Compañía Holandesa das Indias Orientais, VOC, dominou o comercio global, estabelecendo unha vasta rede de colonias e postos comerciais en todo o mundo, da Asia ás Américas, e acumulando riquezas fabulosas. Amsterdam se estableceu como o centro financeiro máis próspero e influente do planeta. Mas acima de tudo foi a era de ouro dos mestres holandeses, Rembrandt van Rijn, Johannes Vermeer e Frans Hals, genios pictóricos que con realismo revolucionario e maestría técnica souberon capturar a vida cotidiana, a luz sutil e a psicoloxía profunda desa emergente sociedade burguesa, deixando un legado artístico eterno. Após a gloriosa era de ouro, o poder holandés declinou gradualmente diante da ascensón de outras potencias. Embora a nación tenha mantido súa relevancia como un centro comercial e colonial crucial, adaptándose ao novo equilibrio de poder. No século XIX, o país evoluiu pacíficamente para unha monarquía constitucional, unha forma de goberno que sobrevive até hoxe, combinando tradición e modernidade. A pesar de súa declarada neutralidade en conflitos europeus, a Holanda foi brutalmente invadida e ocupada pela Alemanha nazista durante a Segunda Guerra Mundial. Unha experiencia traumática que incluiu a perseguición sistemática e o exterminio da vasta maioría de súa populación xudaica. O diario de Anne Frank é o testemunho máis conmovente e universalmente recoñecido desa tragedia humana. Após a guerra, o país se reconstruiu con velocidade surpreendente e determinación exemplar, desempeñando un papel fundamental na fundación do que hoxe é a Unión Europea, ben como a OTAN, contribuindo activamente para a paz e a cooperación no continente. Nas décadas seguintes, a Holanda construiu unha reputación global por súas políticas sociais progresistas e moitas veces inovadoras, iniciativas pioneiras como a legalización do casamento entre persoas do mesmo sexo, a eutanasia sob condicións rigorosas e unha política de tolerancia ao uso de cannabis en estabelecimentos regulamentados. Curta, inscrébase e compartille. A cultura holandesa é profundamente imbuída de valores fundamentais como pragmatismo, unha tolerancia profundamente enraizada que ten sido esencial ao longo de súa historia, e unha franqueza na comunicación que ás veces pode ser xocante ou directa para estranxeiros non familiarizados con seu estilo. A estrutura social é baseada no modelo Polder, unha tradición de tomada de decisões baseada en consenso que ten súas raíces históricas no imperativo de colaboración e acordo entre todas as partes para manter os diques e proteger a terra. Existe un conceito cultural intraducível, o aconxego. Non há un equivalente directo en outras linguas, mas evoca unha sensación de calor, conforto, convivio agradável e unha atmosfera profundamente acolledora. Pode descrever unha noite agradável con amigos ao redor de unha mesa, un café á luz de velas repleto de risadas ou unha sala cuidadosamente decorada convidando ao relaxamento. É unha cualidade intangível que os holandeses buscan activamente e valorizan moito en súas vidas sociais e ambientes persoais. A bicicleta non é apenas un medio de transporte funcional, mas unha parte intrínseca e emblemática da cultura holandesa, un verdadeiro estilo de vida que permeia a vida cotidiana. Con máis bicicletas do que súa populación e unha rede incrivelmente extensa e segura de ciclovías segregadas que serpentean por todo o país, a Holanda é un verdadeiro paraíso para ciclistas. É común ver diariamente persoas de todas as idades e profesións, desde estudantes universitarios despreocupados até executivos impecablemente vestidos, viaxando de bicicleta en todas as condicións climáticas, demostrando a versatilidade e a importancia dese medio de transporte. A culinaria holandesa é frecuentemente descrita como simples, farta e reconfortante, un legado directo de súa historia agrícola e marítima, onde conveniencia e nutrición eran primordiais. O queijo é, sen dúbida, unha das súas exportacións máis famosas e apreciadas, con variedades mundialmente coñecidas, como Gouda e Edam, recoñecidas e apreciadas en todo o mundo por seu sabor e cualidade. Arenque cru, novo holandés, tradicionalmente servido con cebola picada e pepinos a dedos, é unha iguaría nacional comida como un ritual particular, segurando-a pela cauda e deixando-a cair diretamente na boca. Os salgadinhos ou batatas fritas, apresentadas em um cone de papel e muitas vezes cobertas com uma seleção variada e criativa de molhos, são a quintessência da comida de rua, um prazer simples e delicioso. Para quem gosta de doces, os waffles de calda, dois biscoitos finos de wafer unidos por uma deliciosa calda de caramelo, são uma delícia irresistível e viciante. Perfeitos para acompanhar um café. A profunda influencia das súas antigas colonias, especialmente da Indonésia, é tamén palpável e enriquecedora na actual oferta culinaria, sendo a mesa de arroz unha elaborada refeição de arroz acompañada por dezenas de pequenos pratos variados, unha experiencia gastronómica muito popular e exótica. O turismo na Holanda ofrece unha fusón perfeita e armoniosa de cidades repletas de historia e charme, arte de clase mundial en seus museus e paisagens naturais cativantes que convidan á exploración.
Ámsterdam, a capital vibrante e cosmopolita, é mundialmente famosa por seu labiríntico cinturón de canais do século XVII, un patrimonio mundial da UNESCO, unha proba de seu pasado glorioso. É unha cidade que convida você a explorar a pé, de bicicleta ou em um relaxante passeio de barco pelos seus canais. É o lar de museus de renome mundial, como o majestoso Rijksmuseum, lar da monumental Ronda Noturna de Rembrandt, o fascinante Museu Van Gogh, que abriga a maior coleção de obras do gênio pós-impressionista, e a comovente Casa de Anne Frank, uma experiência inesquecível que convida a reflexão profunda sobre a história. A cidade também é famosa por sua vida noturna animada e seus cafés exclusivos com políticas liberais. Além dos encantos óbvios de Amsterdã, o país oferece uma infinidade de experiências diversas. Roterdã, uma cidade que renasceu com força notável após ser quase completamente destruída na Segunda Guerra Mundial, se reinventou como um epicentro da arquitetura moderna e inovadora, com marcos como as futuristas Casas Cubo e a elegante Ponte Erasmus, que atravessa graciosamente o rio Meuse. Haia, Den Haag, é a sede do governo holandês e lar da família real. Além de abrigar importantes instituições internacionais, como a Corte Internacional de Justiça, o que lhe dá um ar de solenidade e importância global. Utrecht, com seu charme medieval e canais únicos com docas à beira-mar que convidam à vida ribeirinha, oferece uma alternativa mais tranquila e menos lotada para quem quer escapar da agitação turística da capital. Para mergulhar no lado mais tradicional e pitoresco da Holanda, uma visita a lugares como Zaanstad ou Kinderdijk é absolutamente obrigatória. Ambos os destinos apresentam uma concentração impressionante de moinhos de vento históricos em funcionamento, proporcionando uma janela vívida e autêntica para a vida rural do país séculos atrás, transportando os visitantes de volta no tempo. Durante a primavera, os vastos campos de bulbos entre Haarlem e Leiden explodem em um mar de cores vibrantes e aromas doces. Os jardins de Keukenhof são o epicentro desse espetáculo floral incomparável, com milhões de tulipas, narcisos e jacintos em plena floração, criando uma imagem icônica. Um fato curioso que reflete o espírito festivo e alegre holandês é a vibrante celebração do Dia do Rei, Koningsdag, em 27 de abril. Nesta data, o país inteiro fica literalmente laranja, a cor característica da Casa Real de Orange-Nassau, e as ruas se transformam em um gigantesco mercado ao ar livre e uma grande celebração repleta de alegria, música e camaradagem. A relação intrínseca e inescapável do povo holandês com a água continua a moldar seu futuro, com as mudanças climáticas e a elevação do nível do mar representando novos e formidáveis desafios que a nação está enfrentando com a mesma inovação, determinação e espírito colaborativo que demonstrou ao longo de sua história fascinante e resiliente, preparándose para as adversidades do futuro com a mesma experiência que demonstrou no passado. Curta, inscreva-se e compartilhe. Até a próxima.